A obra que se está a desenvolver actualmente na Rúa da Atalaya forma parte dun proxecto de maior envergadura que ten como principal finalidade a recuperación da antiga Alameda, a carón do concello. Despois dunha primeira actuación realizada na Rúa da Roda, o executivo local prosigue co seu empeño de acondicionar esta zona, de gran atractivo na vila. A actuación supón un investimento de 182.000 euros. Esta é unha obra que desde o principio sempre quixemos prestarlle unha atención especial, unha porque onde está, non? Ou a onde nos leva, que é a Capilla de Atalaya, un sitio tan visitado, que, bueno, pues, ten un mirador, a Capilla de Atalaya aí é onde está a Virxe do Carme, sempre que hai procesións pasan por aí, ou ben de regreso, ou ben salen de aí, entón tiñemos que darlle un cuidado especial. Ademais é unha calle complicada porque ten moita pendiente, e o que lle fixemos dicir aos arquitectos é que queríamos, bueno, teñen que pasar vehículos, pero humanizarla de tal forma, porque, bueno, xo dixo moitas veces, e sigo repetindo, pois este era un ámbito onde aquí estaba a antigua Alameda de Portosón, non? A idea do executivo pasa tamén por cambiar no futuro máis inmediato a zona adoquinada existente a carón da Capela da Atalaya. Crear un ámbito pois agradable, humanizando, accesible, pois acorde ca contorna. Unha das cousas que, por exemplo, queremos cambiar e canto antes o podamos facer, pois é todo o que hai alrededor da capilla. Pois ali alrededor da capilla, pois hai toda unha zona adoquinada, unha zona adoquinada gris, vamos, que non pega nin con cola ca Capilla de Atalaya. Entonces, ese é o que non queremos facer nós. Non queremos cometer esos errores. É dicir, vamos a humanizala, vamos a facela, pero con sentido, con gusto, non? A actuación inclúese no plan de eliminación de barreiras arquitectónicas, no que o Concello conta tamén co asesoramento de Kogami. Queremos cumplir toda a normativa porque además nós temos firmado un convenio con Kogami, donde sempre que queremos facer unha rúa, sempre que queremos facer pois, un edificio, calquera cousa, pois nós lle pasamos o proxecto para que nos revisen ese proxecto e que cumpla o 100%, non?